O 23 de marzo, Boris Johnson cambiaba a súa estratexia e endurecía as medidas en Reino Unido para paliar a crise do coronavirus. Sen embargo, e tras ver o que estaba acontecendo noutros países, gran parte da cidadanía decidira confinarse moito antes. Un exemplo son elas, dúas galegas que están a pasar a cuarentena en Londres. O confinamento oficial en Londres empezou hai só unha semana, pero nós, como xa tiñamos os ollos un pouco en España e xa víamos que a situación ali era moi mal e que aquí se iba a poñer moito peor, xa intentamos, dende hai 3 semanas, sair o menos posible da casa. E eu, de feito, que traballo nunha empresa de traducción e interpretación, tamén levo xa 3 semanas traballando dentro da casa. Eu tamén empecé esta semana a teletraballar, traballo nunha escola e, fai como 10 días que os colexios e os centros educativos en xeral pecharon oficialmente, pero no meu caso en particular pois tivemos que pechar a escola xa uns días antes porque tivemos como un par de profesores infectados no meu centro. As medidas tomadas en Reino Unido son menos restrictivas que as tomadas polo goberno español. Os británicos teñen permitido, por exemplo, sair á rúa para facer deporte. En xeral, as medidas aquí nos parece que son bastante menos restrictivas do que son en España, porque, por exemplo, sí que está permitido sair á rúa para facer exercicio e incluso aos parques, e tamén podes ir acompañado ao supermercado. Entón, tamén nos parece que en xeral a xente está como un pouco menos concienciada aquí. E aínda que Andrea Lago e Ana Jiménez están pasando este confinamento lonxe da súa casa, parece que as súas rutinas son moi parecidas ás que estamos a ter aquí. O deporte e a cociña son os grandes entretementos desta cuarentena. Para pasar esta cuarentena, pois estamos intentando facer cousas diferentes todos os días, facemos exercicio todos os días, facemos un montón de recetas novas, e ademais vivimos nunha urbanización que ten varios espazos comuns e varios xardíns aos que podemos ir, entón intentamos sair todos os días para que se nos faga un pouco máis levadeiro. A gran diferenza entre os galegos que pasan a cuarentena nas súas casas e os que teñen que pasar a lonxe é que mentres uns están desexando sair da súa casa, outros están desexando volver para estar coa súa familia.